Bueno, a semana pasada vacilamos un pouco a xente do Lemos que perderan 9-0. Digamos que en Monforte había boa festa durante o Entroido. Entón colleu o amigo Nacho do Lemos e puxo onte tamén hubo festa. Claro que sí, home, aquí a vacilar entramos todos. Gañou o Lemos 1-0 na Pinguela ante o Cidade Ribeira, que ademais levaba unha xeira tremenda. Levaba sen perder o Cidade Ribeira dende 8 de decembro, igual que o Negreira. Unhas cantas accións aí de Aisa dende o lateral esquerdo, subindo a bola. Dadelle máis mérito porque ao final ele destro, como estamos vendo por exemplo nesta acción que sube a bola xusto antes do gol. Ten esta acción, unha boa triangulación aí do Lemos, chega o balón á banda esquerda o propio Aisa e pon un centro que está a piques de significar o primeiro do Lemos. Este gol rouba, filtra para Adri, un moi bo pase entre central e lateral. Adri cede para César e gol partita do Lemos. Gústame como Adri festexa antes de que chegue o balón a César, sabedor de que ese balón ia acabar en gol. Seremos tribuneiros, Jatalín, pero está xustificada esta segunda aparición de Aisa Yamai no 11 galego 113.